A campaña para concienciar na loita contra a violencia de xénero non remata en Pontecesures tras a lectura do manifesto. A campaña estivo enfocada en dous eixos, nos centros escolares e nos comercios e hostalería. No segundo dos casos, a iniciativa permitiu formar a 28 establecementos para que coñezan a forma de actuar ante a violencia de xénero. 28 comercios e hostelería de Pontecesures fixeron cursos durante estes días a nivel presencial e tamén a través de online, donde hoxe entregamos uns distintivos que os habilitan como, por un lado, puntos seguros en canto á violencia de xénero e a violencia contra a muller, e tamén pois, damos ou reciben esa formación que lle permite como saber actuar ante detectar e saber que é o que hai que facer si desafortunadamente se produce algún caso desos. A formación foi presencial ou online. Comerciantes e hostaleiros adquiriron coñecementos para poder diferenciar os tipos de violencia de xénero e os protocolos a seguir en cada caso. Tanto tipos de violencias que a violencia de xénero, sobre todo que protocolo a seguir dentro do seu comercio no caso de que se atopen como unha situación de violencia de xénero, como informar as persoas que están no seu local sobre os recursos que hai tanto a nivel de Pontecesures como cerca de Pontecesures contra a violencia de xénero, e como actuar tamén en caso de agresión sexual, tamén, pois, por exemplo, pois, non cambiarlle a roupa, non darlle de comer, bueno, con que persoas e a que recursos teñen que chamar para que podan facer o protocolo de maior maneira. Unha vez adquirida esta formación, os locais están preparados para axudar a calquera persoa que sexa vítima da violencia de xénero. E lle podas comentar situacións que se están ocorrendo ou que sabes de outra persoa. Isto é importante que a rede o que faga é sacar ao aire, a flote, cousas que están a acontecer, non? Tamén pode ocorrer que nese local pois, pode ocorrer unha situación de violencia de xénero. Entonces eles saiban como afrontala, non? Pois, por exemplo, non enfrentarse ao agresor, apartar a víctima, preguntarlle á víctima, bueno, uns protocolos psicolóxicos que se aplican en violencia de xénero. Tras a lectura do manifesto, os locais recibiron o certificado de comercio seguro. Este adhesivo estará pegado nas portas ou escaparates dos 28 establecementos para indicar que toda vítima de calquera agresión terá un lugar onde recibir axuda.